Ola, estamos eu e o meu pai e vamos facer unha receita sobre patatas ao curry. Ola a todos, como ben dicía Nayara, imos facer unhas patatas ao curry. Aquí temos as patatiñas da horta, unha cebola, un pouco de allo, e o curry tamén é o máis importante, o fundamental. Como vedes, temos as patatas peladas, para abreviar. Vamos a botalas aquí nun aceite xa quente, previamente o quentamos un pouco, vamos botalo aí. As pataquiñas. Agora imos botar unha cebola. Botámoslo tamén aí todo xunto. Bótalo aí na pota. Un aceitinho quente. Moi ben. Moi ben. Vamos a remexer un pouquiño. Aquí temos uns alliños que os vamos a pelar previamente. Pelámoslos un pouquiño. Botámoslos aquí para que lle dé un pouquiño tamén de sabor, porque isto que faían os nosos antepasados, as nosas abuelas. E o máis importante, o curry. Uns condimentos que tamén se utilizaban bastante. Botámoslle aí bastante curry. Un poucos ingredientes que solemos botar na nosa zona, na nosa terra. Estos son os ingredientes, vale? Ahora terá que estar aquí 20 minutos. Empezamos a remover un pouquiño. Más ben unha media oriña. Unha media oriña para que se pasen as patatas. Son patatas guisadas con cebola e curry. Tamén se lle pode botar un pouco de zanahoria se se quere, non gusta normal sin ela. E bueno, dentro de media hora iremos vendo o resultado e como xa recende todo ben, vale? Bueno, unha vez as patatas están a medio guisar, un pouco menos de medio guisar, botamos un pouquiño de viño blanco. O viño blanco sempre lle dá un aroma e vaille moi ben. Despois disipa o alcohol ao ferver un pouquiño máis e quedalle moi ben. Sempre as abuelas lle botaban un pouquiño de viño blanco, un pouquiño máis, perfecto. E así agora ferve outros 10 minutos e xa estarían listas para comer. Pois bueno, as patatas están listas, media hora máis tarde xa están listas, están xa para comer. Vámolas a emplatar e isto serían as patatas ao curry. Vamos a empezar a emplatalas. Quedalle unha salsiña que está moi rica, para untar con pan ou co que se queira. Estas son as patatas ao curry. A súa ceboliña, dixemos que levaba un pouquinho de cebola, un pouco de allo tamén, o curry. E aquí están xa para comer, e mollar un pouquiño de pan tamén está moi ben. Patatas ao curry. E agora vouche facer unha serie de preguntas. Que alimentos se sementan ou se plantan para o consumo da horta ou da casa? Bueno, sementanse unha serie de alimentos, sobre todo agora en primavera, como son as patatas, tal vez o máis importante son as patatas, as cebolas, as zanorias, leitugas, pimientos, tomates, guisantes, hortalizas, sobre todo agora en primavera. Que se sementa en cada época do ano? Pois a maior parte deles sementanse agora en primavera, como son as patatas, as cebolas, un pouco máis tarde os tomates e os pimentos. E despois, ao terminar o brao, finales de agosto, sementanse o que son os grelos, para comer con cocido. Cando se recollen estes alimentos? Que as patatas e as cebolas recóllense no mes de setembro, cando empeza a aplacar a calor e caen as primeiras choivas. Recóllense as patatas e as cebolas, e os pimentos e os tomates vanse recollendo todo o verán, según van estando maduros. Os grelos cómense no inverno, sementanse en setembro, vanse comendo en xaneiro, febreiro, coincida ca matanza tamén. Cal é o produto da horta que máis se emprega na cociña? Tal vez a patata, a cebola e a berza. Eran os produtos típicos. Hai algunha época do ano que a horta estea sen ningún produto? No inverno, si, ou ten berzas e grelos ou está descansando. A terra tamén necesita descansar para o seguinte ano volver producir con efectividade. Que
Que pratos se cociñan que leven produtos da horta? O máis típico é o caldo. Caldo galego, con patatas, cebolas, berzas, ese é o máis típico. Pero hai infinidade de platos con produtos da horta. Con que vegetais se fan conservas? Poderme explicar tamén un pouco? Conservas con vegetais faise con tomates, con pimentos, non sei con que o facemos, con tomates e con pimentos, o resto non sabemos polo en conserva.